A ruta do Ouro, no concello de Ribas de Sil, lévanos a descubrir o Covallón, un complexo de minas auríferas romanas a ceo aberto. Nesta zona non só hai o que é o gran buraco do Covallón, senón que hai outras 6 ou 7 pequenas explotacións nas que os romanos moveron material para extraer o ouro. Que coinciden todos ca dirección a veta de cuarcita que sube por toda a montaña. Un percorrido de 8 kilómetros deixa espectaculares imaxes destes vestixios milenarios. O impresionante corte nas rochas con paredes duns 80 metros de longitude e uns 30 de fondura. E aquí explotaron o ouro sobre a propia rocha. Neste caso é cuarcita, o que significa cuarcita nesta comarca, porque é da mesma veta do Sinclinal da Serra do Cabrel. Estamos falando de materiais que teñen unha antigüedade de entre 450 e 500 millóns de anos. Un enclave histórico con vistas panorámicas á Serra do Courel e os frondosos vales de Ribas de Sil e Quiroga.